Non hai reto que se lle resista a Víctor Loira, o pontevedrés vicepresidente da Asociación Sociosanitaria de Enfermidades Inflamatorias Intestinais, xa ten nova meta, rematar o ultratriatlón Tierra Astur. Creo que este ano vamos nas mellores condicións entrenados para ir, máis que nunca. A cabeza, que é o máis importante, temos no seu sitio. Pouco máis que dicir, bueno, que vamos alá a intentar acabalo. Loira viaxará a Asturias. A cita será os días 9, 10 e 11 deste mes e será a segunda vez que compite nesta proba. Na primeira ocasión quedou a tan só 4 kilómetros de completala. Se primeiro estomizado, enfermo de Crohn, que acaba unha proba que de un alto porcentaje. E si estes anos creo que estou pasando un inverno maravilloso por ese sistema, porque collo masa muscular no verano facendo retos ou deporte máis extremo, e cando chega no inverno que non faz nada, pois realmente o Crohn para min é pasaseiro. Como enfermo de Crohn, portador dunha bolsa de ostomía e con sedais perianais, a intención de Víctor Loira é conseguir visibilizar este tipo de enfermidades. Non só a súa, tamén a da súa muller Tita García, diagnosticada de ELA, que o acompañará nesta aventura. Remate ou non remate é un héroe e non só no sentido deportivo, sino no sentido personal da palabra. E dentro do Concello de Pontevedra lle queremos transmitir a nosa gratitud e a nosa honra de que leve o nombre de Pontevedra por toda España, por fora de España tamén, porque é un honor para nós. Porque a visibilización é unha peza fundamental para mellorar a vida das persoas con estas patoloxías. En este tempo que estivemos facendo campañas deste tipo e retos deste tipo, se ha conseguido prestar atención psicolóxica este ano a 8 familias. Se consiguió tamén, fai un mes, inaugurar 5 baños de seres ostomizados en toda España. Se ha conseguido tamén el reparto de pañais para persoas que o necesitan. Se ha conseguido tamén que las abogadas loitara por los dereitos de las personas con distintas discapacidades. O ultratriatlón Tierra Astur divídese en 3 etapas, 10 kilómetros a nado e 140 en bicicleta o primeiro día, 280 kilómetros de ciclismo no segundo e 84,4 kilómetros de carreira a pé na última etapa.